Malestar entre os armadores do cerco de Portosín ante o anuncio de Portos de Galicia de cobrar por depositar as redes de pesca no Peirao. A medida, toda unha novidade, está a xerar fondo malestar neste porto. Crispación en Portosín ante o anuncio de Portos de Galicia de cobrar unha nova taxa, a E2, pola que os armadores terán que aboar 0,020 euros por metro cadrado de zona portuaria utilizada polas redes ao día, uns 500 euros anuais. Os armadores non se negan ao pago, pero sí a pagar por ter as redes ao aire libre no porto, sen vigilancia e sen ningún tipo de seguridade ou garantía. Piden unha nave para resgardalas e vigilancia para protexelas, en caso contrario non aboarán a taxa. Hai tempo que quixeron facelo. Hai tempo xa que querían cobrar por ternos un aparellos no muelle. Os aparellos témolos no muelle, vimos do mar, pousámolos no muelle para que nos los aten as rederas e volvémolos a meter a bordo. Outros un queda parado no muelle e outro metémolo a bordo. Bueno, non é normal que se queira cobrar por ter aparellos en riba do muelle cando Portos non se vai a facer cargo dos problemas que poidan suceder. Se lle prenden lume a un aparello, que non vai a pagar? Portos. Ten un seguro Portos para pagarnos o aparello por nos estar pagando un espacio dentro do muelle que din que é deles. Se é deles, teñense que facer cargo do problema. Resulta que vamos a poñer, mira como está aquí este aparello que teño aquí detrás, vamos a poñer así os aparellos. Non están resguardados nin da chuvia, nin do sol, nin de nada que nos queime os aparellos. Polo menos, si nos van a facer, si nos van a obligar, porque querer non queremos pagar, e non debíamos de pagar, e nos debíamos de concentrar aí no muelle, e decir que non pagamos hasta que nos adapten uns sitios, porque para pagar hai que ter un jalpón como está este que está aquí. Este é un jalpón pechado, cerrado, donde as atadoras traballan cómodamente, donde todo o mundo. O sea que mentre non teñamos eso, non debemos de facernos cargo de nada. Dende Portosín consideran que esta medida que se quere implantar neste porto pode estenderse aos demais portos galegos e piden unión ao sector. Queren empezar nun porto e irán por todos. Isto non é máis que querer facer caixa, recaudar e abusar dos pescadores. Isto é querer abusar da xente. Ante este problema reclaman que Portos de Galicia se faga cargo dos aparellos, das roturas, roubos e demais danos que sofren ao longo de ano no Peirao. Os portos non están pechados, os portos están abertos. Que importa que se poña unha barrera? Se nos rouban por mar, ven un barco, atraco ao muelle e che mete os aparellos a bordo, veñen tamén incluso pescadores, pican os plomos, pican os corchos e se levan varias cousas. Quen se fai cargo? Temos que facer nós. Portos que poña un vigilante, non ten que ter a cofradía ningún vigilante para vigilar o porto. Xa pagamos un impuesto de portos, xa pagamos o 2%, para que nos protejan e que teñamos os servicios que temos que ter. Agora non temos por que poñer outro aquel máis. E en caso deso que nos lo poñan, que nos poñan un vigilante tamén. Cando empecemos a facer eso, eu sigo dicindo, non debemos de pagar nada hasta que se adapten as cousas, hasta que cheguen un acordo, e que cheguen, si teñen que chegar, en todos os portos de Galicia si se vai a facer algo. Pero non que seamos nós aquí os pardillitos de turno que empecen por nós, porque sempre queren empezar por uns pouquiños para que non fagan un follón moi grande. Os afectados mantiveron unha reunión na que acordaron non pagar a Portos mentres as redes estén ao descuberto, sen vigilancia e ningún tipo de seguridade. Así o destacaba esta mañá o patrón maior Iván Carreño, que non agochou o seu malestar co ente portuario. Na reunión mantida onte acordouse non negarse a pagar a tasa, pero sempre que sea por un servizo que de resgarda os aparellos e por un mantemento do Peirao que ata o de agora parece non existir. Iván Carreño afirmou tamén que dende hai anos está a aboar a tarifa G4 por ventas no porto. Este ano supuso 168.000 euros que ingresou o ente público. En 2018, 136.000 euros, dos cales non se reinvertiu nada en mellorar o porto de Portosín.
Carreño asegura que son moitas as carencias que sufre esta infraestrutura e tamén os usuarios, como escaleiras deterioradas e con falta de peldaños, contadores de luz rotos, filtracións de auga na nave de redeiras, falta de protección nos aros dos containers, deficiencias no espigón, sinalización rota e tirada, baches na estrada, falta de amarres e unha longa lista. Porén, destacou que están a falar do porto máis importante do cerco en Galicia, tamén un dos máis abandonados en comparación con outros portos da zona sometidos a continuas melloras. Dende a Confraría de Portosín piden máis inversión neste porto e tamén maior vixilancia. Ao parecer, esta nova tasa que se comezará a cobrar a partir do 1 de outubro imponse a raíz de que unha embarcación con base en Muros solicitase unha zona pola que estaba disposto a pagar para depositar as súas redes en Portosín. Agora Portos quere estender a medida ás demais embarcacións. O patrón maior destacou que se trata dunha embarcación que ven a este porto a mal atracar e depositar redes onde non toca, co prexuízo para os demais, afirmou.